Chegou a hora de... ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión, Buenos Aires, Argentina. Hola, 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 ¿cómo les va? ¿Cómo andan? Como siempre digo, un programa más de Radio ABC. Este es el 249 para ser preciso, y la verdad que estoy muy contento como siempre porque estos programas a mí me levantan un poco el espíritu, ¿eh? Desde ya quiero agradecer a todos las salutaciones del cumpleaños que tuve, que fueron muchas, especialmente el domingo pasado que estuve en el Corcubión, ahí tocando con los muchachos de la escuela de gaitas, que me pidieron que fuera a tocar la percusión, y además de participar un poco también de vez en cuando en la colectividad, y no esconderse tanto uno dentro de la casa, también me hace bien un poco el espíritu, y fue muy lindo que el domingo pasado me haya saludado tanta gente por mi cumpleaños, y que me hayan visto ahí en el aniversario del ABC del Partido de Corcubión. Así que se los agradezco, además de todas las salutaciones que tuve por medio del Facebook, por medio del Instagram, por medio de TikTok, por medio de YouTube inclusive. Así que yo les agradezco de todo corazón el cariño que me han dado. Pero bueno, hoy no estamos para salutaciones, sino más bien para escuchar una muy buena entrevista, porque nos fuimos hasta Santiago de Compostela. Y en la ciudad de Santiago específicamente, vive un regueifeiro, así como se lo digo, un regueifeiro. Este muchacho, que se llama Manolo Maceda, es un acordeonista muy conocido, que trabajó mucho en lo que es la música folk durante muchísimos años, con los Diplomáticos de Monte Alto, con Fiandola, con varios grupos. En un momento determinado de su vida, es un pibe que ha estudiado muchísimo, porque ha estudiado en la Universidad de Santiago, e inclusive ha dado un perfeccionamiento de musicalización por medio de lo que es la antropología, lo que es la musicología inclusive, en la Universidad de Salamanca, ¿sí? Porque siempre digo, estamos, desde el otro día que hablé con Piñeiro, ya se me quedó metido el tic en la cabeza de que no puede ser que la Universidad de Santiago no tenga una cátedra de musicología. Eso, la verdad que tenemos que empezar a hacer fuerza a todos los que escuchan el programa, o de alguna manera a todos los que podemos de alguna manera influir de manera normal, sin agredir ni nada por el estilo. Debemos insistir para que Santiago, la Universidad de Santiago, tenga una cátedra de musicología. No puede ser. Tenemos uno de los folclores más ricos de España y no hay una cátedra de musicología en la Universidad de Santiago. Es totalmente inverosímil eso. Hay que cambiarlo de alguna manera. Hay que hablar con la gente de educación a ver de qué manera se puede llegar a solucionar ese problema que desde mi punto de vista es un problema importante. Bueno, pero a ver, ya me fui por las nubes de Úbeda de vuelta. Estaba hablando de Manolo Maceda. Manolo Maceda es una persona que en un momento determinado de su vida, además de la música, se dedicó a la docencia. Y encontrando un panfleto que estaban distribuyendo cuando él estaba dando clases en Fisterra específicamente, ahí en la Costa de la Morte, leyó un artículo que lo conmovió y que dijo que la regueifa se estaba perdiendo y era una de las cosas más importantes que tenemos en la zona, y era una parte del folclore que estaba desapareciendo en Galicia. Entonces
su preocupación fue tan grande que dedicó desde ese momento en adelante a trabajar pura y exclusivamente para que la regueifa vuelva a ser una protagonista determinante dentro de lo que es el folclore de nuestra tierra. Y de eso nos va a hablar, a tal punto de que no solamente hizo eso, sino que enseñó a regueifar a todos los alumnos que tenía él, llevaba regueifeiros a los colegios y hasta hizo regueifar a Cés, y en un recital de Cés, esta chica que canta muy bien, hoy vamos a poner un par de temas de Cés, hizo regueifar a todo un teatro completo, ¿sí? Y hasta tuvo un trabajo con Erasmus, que es una de las ayudas de la Comunidad Económica Europea, para poder mostrar la regueifa por la Cerdeña, por el País Vasco, bueno, entonces dentro de la península ibérica, pero fue el Portugal. La verdad que es algo maravilloso el trabajo que hizo, a tal punto de que hoy está a punto de sacar un documental sobre la regueifa. Vamos a escuchar, la verdad, una cátedra, yo podría decir, de historia del folclore de la regueifa, que es uno de los principales documentos musicales que tenemos en la nosa Costa da Morte. Usted debe conocer, el que está del otro lado, cómo son los payadores acá, en su momento, y cómo improvisan, ¿no? Cómo también se hace en Cuba con respecto a esta clase de trabajos. Inclusive hoy con el rap. El rap también son todos trabajos de improvisación. Bueno, los regueifeiros pertenecen a esa rama. Y es una rama que es muy conocida en la mayoría de los países. Tienen una rama folclórica muy parecida a esto, que es la improvisación de la prosa a medida que la van cantando, ¿sí? Así que bueno, vamos a hablar con Manolo Maceda, vamos a dejar de dar tantas explicaciones y escuchar al protagonista, que es Manolo Maceda, y que nos va a hablar sobre la regueifa. Así que bueno, no me queda más que decirles bienvenidos al programa 249 de Radio ABC y nos vemos al final. ¿Qué les parece? Todo esto, bueno, ya lo dije, va a estar Cés, ¿no? Mezclado con la mejor música de nuestra tierra. Un beso. Na vida me vai pasar a primeira vez que a vin. Na vida me vai pasar a primeira vez que a vin. Tiña aqueles ollos grandes, dentro deles me perdín. Tiña aqueles ollos grandes, dentro deles me perdín. E uns poucos días despois volvémonos a topar. Uns poucos días despois volvémonos a topar. E naquela mesma noite dormiuse da miña man. E naquela mesma noite dormiuse da miña man. E que na vida me vai pasar. Non me vai pasar. Ai, na vida me vai pasar. Non me vai pasar. E que na vida me vai pasar. Non me vai pasar. Na vida me vai pasar. Non me vai pasar. E o vira mañá lembrei o daquel porto de mar. O vira mañá lembrei o daquel porto de mar. Eu quería que quedara, ela non quería marchar. Eu quería que quedara e ela non quería marchar. E o que tivo que pasar para escrever esta canción. O que tivo que pasar para escrever
esta canción. Unha tarde que chovía, a miña beira deixou. Unha tarde que chovía, e a miña beira deixou. E que na vida me vai pasar, e na vida me vai pasar, e que na vida me vai pasar, e na vida me vai pasar. Deixoume naquel serán, sen ningunha explicación. Deixoume naquel serán, sen ningunha explicación. Só pensar naquela noite encólleme un corazón. Só pensar naquela noite encólleme un corazón. Pero como a nosa historia non foi nun porto de mar, Pero como a nosa historia non foi nun porto de mar, non pasou verán nin inverno, Pepa voltou ca mañán. non pasou verán nin inverno, Pepa voltou ca mañán. E é que na vida me vai pasar, ai, na vida me vai pasar, é que na vida me vai pasar, ai, na vida me vai pasar. Deixoume naquel serán, sen ningunha explicación, e deixoume naquel serán, sen ningunha explicación. Só pensar naquela noite encólleme o corazón. Só pensar naquela noite encólleme o corazón. É que na vida me vai pasar, ai, na vida me vai pasar, pero na vida me vai pasar, ai, na vida me vai pasar, ai, la, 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 ai, la, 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 Buenos días, buenas tardes, buenas noches tengan todos ustedes. Un programa más de Radio BC. Y hoy la verdad que estoy muy contento. Estamos con un regueifeiro. Y ustedes ya me habrán escuchado cuando hicimos aquella entrevista a Lupe Blanco hace un par de años ahí en Carballo, y hablamos un poco lo que es la regueifa. Pero en nuestra Costa da Morte es muy especial. Y este hombre está a punto de presentar un documental sobre la regueifa, además de ser un músico estupendo, y se llama Manolo Maceda, y lo vamos a saludar. Hola Manolo, ¿cómo te va y cómo andas? Hola, moi boas, que tal, Daniel? Pois eu de maravilla, encantado son eu de poder falar contigo desde o outro lado do océano, e sobre todo sabendo que estou a falar cun dos meus gaiteiros de América, non? Bueno, non é para tanto. Un dos gaiteiros, non sei se os mellores, pero dos máis bellos seguro xa. Dos que vamos quedando, xa soy un dos que vamos quedando por ali. Bueno, pero más... Bueno, pero os dedos funcionan, que é o importante. Sí, sí. Algo funcionan todavía. Bueno, mira, Manol, sé que naciste en Burela en 1975 y sé que sos un fanático del acordeón, que te encanta el acordeón, y sé que estudiaste en la Universidad de Santiago y en la Universidad de Salamanca, donde estudiaste sí, la historia de la música y demás. ¿Cómo fue que entraste al mundo de la regueifa? Porque yo digo, vos venís de los diplomáticos de Monte Alto, venís de grandes de grupos como Fiandola,
O sea, son grupos importantes que hicieron una colaboración muy grande con respecto al folclore gallego y bueno, y de pronto ahora, digamos que entraste en algo totalmente distinto. Contame un pouco. Ben, para min distinto non é, porque realmente como ben dís, o folclore é o saber do pobo, non? Eu desde moi pequeno tive música na casa, meu pai foi quen me ensinou a tocar o acordeón, pero tamén me formei, como ben dís, a nivel pedagóxico, non? Fixen pedagogía musical e tamén musicoloxía. E para min investigar no saber do pobo no que vivo, no que habito e no que as miñas fillas agardo que o día de mañá sigan a facer pois eso, agradecer o lugar que ocupamos no espazo, pois levoume a pois unha cousa moi sinxela, un día tomando un café na Costa da Morte, como ben dís, donde eu daba aulas de música, lín un artigo nun xornal que aquí se chama La Voz de Galicia, que dicía que a regueifa que se morría, non? Que era o último regueifeiro vivo porque que estaban case a piques de esmorecer e era como atopar un unicornio case, non? Entón eu empecé a poñerme bastante triste porque creo que cando un pobo deixa de cantar, un pobo deixa de existir, non? Como diría Giacometti. Entón, ao levar tempo na escola e acreditar firmemente que a pedagogía é a ferramenta máis transformadora xunto coa música que ten o ser humano, pois pensei que igual xuntar as dúas disciplinas, música e regueifa, e levalo a que a rapazada nova poña en valor algo que se estaba, digamos, a poñer de manifesto de forma escrita e explícita pois aos 4 ventos que morría, pois foi levalo ás aulas e funcionar claramente como un elemento de catarse no que ves que a rapazada leva como se fora un xogo a combinar palabras, a sacar coplas e sobre todo pois a reivindicar unha tipoloxía de canto que non existe solamente en Galiza, senón que en calquer lugar do mundo, como ben ves aí en Argentina cos payadores, atopamos que a improvisación ven a ser unha ferramenta de vitalidade para o ser humano, non? Entón foi casi un compromiso quizás conmigo mesmo. Sí, además yo, sinceramente, ya hace casi 3 años que hablé con Lupe y para que la gente más o menos se dé cuenta te voy a hacer un par de preguntas que por ahí son obvias para ti, pero que por ahí mucha gente que todavía no entiende lo que es la regueifa, sería muy interesante de conversar. La primera y principal es, hay 2 clases de regueifas, y eso quiero que lo expliques, porque una es la regueifa de casamiento, que en definitiva tiene mucho que ver con esta regueifa, que es la regueifa de canto, pero no tiene, o sea, es otra cosa totalmente distinta. Y la otra son los regueifeiros para las fiestas y demás. Entonces me gustaría que me comentes un poco la historia de eso a nuestro público. Pois sí, encantado. Mira, isto é casi como a Santa Trinidade, non? Para a xente do catolicismo, representar 3 cousas nunha, non? Neste caso é unha polisemia, é dicir, a palabra regueifa ven do árabe que significa reguif, que ven a ser pois un pan, non? Na día de hoxe, pois vas a Marrocos e pides unha regueifa nunha padaría e vanche dar un pan. Ese pan, que tamén se chama regueifa en Galicia, era un pan de boda que se lle daba, pois era un pan de trigo que se lle daba aos convidados e que, digamos que o ofertaba como a madriña, pois en plan, para a xente que veu a boda e non había suficientes cartas para invitaros a todos, pois repartíase na saída da igrexa ese pan chamado regueifa. Ese pan chamado regueifa levábano case sempre en riba da cabeza, pois ou ben a madriña ou unha amiga moi íntima da noiva que ofrecía tamén un baile. Ese baile tamén se deben chamar regueifa, o baile da regueifa, porque levaban unha regueifa na cabeza. E despois, a maiores, a regueifa ven a ser a xusta dialéctica que se emprega pois, para soltar coplas. Esas coplas improvisadas habitualmente iban asociadas ás bodas na Costa da Morte e tamén na montaña de Lugo. Na montaña de Lugo chámanse loias e tamén brindos,
pero digamos que na Costa da Morte foi onde máis impulso colleu a hora de que xa foi máis alá das bodas, acabou tamén levándose ás tabernas e incluso aos escenarios, non? Entón podemos dicir que a regueifa ven a ser desde un pan, un baile e tamén un canto que se facía aos noivos. Nese canto había xente que viña convidada de fora e xente de dentro. E o que acontecía moitas veces era que se regueifaba de fora da casa para dentro da casa. É dicir, a xente que estaba fora pedía a regueifa e habitualmente, por exemplo, o que se podía compartir pois era uns pitillos, viño, pan, para a xente que viña convidada de fora da boda, pero que non tiña acceso, digamos, ao convite real de comer e demais, porque non había posibles para todo o mundo, claro. Agardo ter feito un resumen moi rápido, pero creo que unha visión eso, de tres pés, non? Unha regueifa van a ser un pan que se daba nas bodas, unha regueifa van a ser un baile que derivaba dese pan, con el na cabeza, e por último a regueifa, que é a xusta dialéctica, pois que chegou aos nosos días. Que son los regueifeiros, en definitiva. Y que correcto. Han llegado al siglo XXI, y como vos decís, es algo multicultural. Porque si, esto lo hablé con Lupe Blanco también, y es interesante también de volverlo a recordar, ¿no? Si hoy en día nosotros escuchamos el rap, o escuchamos toda esa clase de música, eso no deja de ser una regueifa de Estados Unidos, por decir algo, digo. Claro. Sí, acabas de dar na clave. Aí ben pouco tempo, hai unhas semanas, en difuntos, aquí en Galicia celébrase o Samaín, non? Que ven a ser o Samhain da cultura céltica, na cal pois se pasa, digamos, do solsticio, digamos, de verán ao inverno, non? E os americanos deben chamarlle Halloween. Pero todas esas tradicións que os americanos a levaron a grande cultura de masas e digamos, de algún xeito facelo mainstream, non? Porque ao final o que conleva é que moitísima xente o consuma, etcétera, non é máis que unha apropiación cultural. Neste caso, poño o exemplo do Halloween co Samaín, polo tema da viaxe, digamos, de moitísimas persoas que emigraron desde Irlanda ou mesmo de Galiza a Norteamérica, non? Pasa o mesmo coa cultura do rap, non? Porque non deixe de ser unha apropiación cultural da cultura dos afroamericanos que foron como escravos a apañar algodón en Sudamérica e que comezaron a cantar de forma sistémica como canto de traballo, como aquí en Galicia, en cualquier outra cultura, que acompañaban, digamos, os golpes que se daba, por exemplo, cando estabas achando na terra ou cando facías pan. E improvisábase. E improvisábase nunha lingua, neste caso, na que o patrón non sabía o que dicías. Entón, ti podías estar falando mal do patrón sin que ele se enterara, non? E ese blues derivou no rock, derivou no hip hop, pero tamén echaban batallas de galos e demais. Pois non ten outras raíces que as da regueifa, ou do verso en Euskadi, ou da glosa en Cataluña, ou do trobo murciano, ou por exemplo, do punto cubano que se canta en Canarias, non?
Me hace acordar muchísimo esto también, sin sacarlo de Galicia inclusive, estos cantos de canteiro que van Claro, a forma del golpe, ¿no? De cuando van a pegar la correcto. piedra, porque tienen su propio idioma también, y hablando entre ellos, o sea, solamente se entendían entre ellos lo que cantaban o lo que dejaban de decir, porque no se enteraban nadie más que solamente lo que sabían hablar el idioma ese, que era un Correcto, idioma. era o barallete tamén eh, cos capadores ourensáns e demais. E Exactamente. non deixa de ser curioso tamén que a xente nova, por exemplo, pois da cultura tamén, como ben dis agora por poner un exemplo, da cultura do Bronx americana, pois tiñan unha jerga, non era inglés 100%, sino que falaban nun código, pois igual que, por exemplo, poden falar en Monte Alto os coruños cando falan unha mezcla entre galego e tamén un dialecto, non? Digamos así, para poñerte en situación dunha microsociedade dentro dunha sociedade máis grande, non? Ujú. Ahora, la pregunta, claro, vos empezaste con esto cuando te enteraste a través de esa información que te llegó y vos eras maestro de escuela ahí en Carballo, me dijiste. Era en Fisterra, sí, pero bueno, na zona de Bergantiños, sí. Bueno, de Na Costa da Morte. sí, en la Costa de Morte, cerca de Malpica de Bergantiño. Sí, sí. Y en definitiva, entonces, digamos que te empezaste a conectar con los viejos que quedaban. Fuiste empezando a hacer ese Claro. trabajo. Sí, sí, Y sí, e levalos á escola, é dicir, convidalos a vir á escola, para que eles viñeran e falaran coa xente nova, trasladaran a súa sabiduría popular, e que a xente nova tamén que ficase como iso, impactada coa aprendizaxe interxeracional, é dicir, aquí, por desgraza, a vivir nas grandes cidades, perdemos moitas veces o contacto cos avós e coas avoas, non? Entón, toda esa información que antes iba pasada do xeito natural, agora hai unha clara rotura sistémica, non? E eu creo que é unha obriga do ensino xustamente tecer pontes, volver a reconstruir eses lazos de unión entre a comunidade. ujú. Y contame un poco, ¿cuál fue la primera vez que te asomaste arriba de un escenario para decir, bueno, voy a regueifar? ¿Te costó muchísimo trabajo? Porque mira que buscar la improvisación no es fácil, ¿eh? No es nada fácil. Po, Hay que saber muchísimo de po, prosa y todo. Sí, eu sempre creo que cando as persoas que, como é o teu caso, cando subimos a un palco, sempre de algún xeito entra un personaxe en nós, non? É dicir, adoptamos un personaxe. Eu tive a sorte e teño a sorte de tocar con moitos amigos e amigas e de compartir moitos palcos. E na música popular, ás veces, cando reproducimos cantigas e cantamos esquemas, pois non deixa de ser moi repetitivo, é dicir, na cultura galega, na cultura castelá, na cultura vasca, é dicir, son patróns. Eses patróns, no noso caso, son as coplas octosilábicas. A saia da Carolina ten un lagarto pintado, cando a Carolina baila, o lagarto dalle ao rabo. Moi ben, nós temos interiorizado desde moi pequenos como algo natural dentro de nós, non? Que acontecía? Que, pois, disme, a primeira vez que empecé a regueifar foi sin sabelo, porque tiñamos un grupo que estaba Serra de aí, no que, pois vou dicir a ver se coñeces a alguén, estaba Edelmiro Fernández, que é un gaiteiro de Ribeira, Sí, sí, alumno de Pepe, sí, da alumno de que Pepe salía Romero. Además, correcto. Edelmiro es uno de los grandes gaiteros que tiene nuestra Sí, tierra. sí, sí. Sí, señor. Pois mira, nese grupo estábamos Edelmiro Fernández, Iván Costa, que Iván Costa También. ahora mesmo o toca con Xavier Díaz, e Roberto Grandal, que tamén é o acordeonista que tocara con Xavier Díaz, Ujú. Lola de Ribeira, que é a irmá de Edelmiro Fernández, que tamén tocou comigo en Diplomáticos, Sí, y también de la misma, e de la de Ancoradoiro, tamén da escola también de de Pepe. Ancoradoiro, sí, sí. Correcto. Entón estábamos como 5 amigos que somos todos profesores de música, estudiamos todos pedagogía musical,
e fixemos un grupo, xusto xa empezáramos con Fiandola na carreira e despois fixemos Serra de aí para que se metera tamén o mundo do acordeón con 2 acordeóns que estábamos Roberto e eu. E moitas veces a min esquecíanse as letras. É dicir, se tiña que facer unhas coplas e no momento dado non me salía, porque non me acordaba, improvisaba unha, non? E non pasaba nada porque iba a colación do que estábamos nese momento, pois estábamos nunha festa no festival de Ortigueira, pois cantábamos sobre Ortigueira. Estábamos en Pardiñas, pois cantábamos en Pardiñas. Entón, para min non foi como dicir, subín e puxeme a regueifar, non? Eu subín e como esquecía as coplas, cantaba outras, non? E foi unha forma natural, foi de xeito natural que entendín que as coplas que nós estamos recollendo ou que recollíamos polas aldeas, nalgún momento dado alguén as inventou. E as inventou seguramente sin escribir, é dicir, de forma oral. Pois imagínate, estamos nun muiño no século, a principios do século XX, pois no 1900 e algo, e pois cantábamos coplas, algunhas que xa tiñamos aprendidas dos nosos avós, pero outras que salían no momento, porque a unha persoa se lle ocorreu a copla feliz de cantar sobre a Carballera de San Xusto, por exemplo, non? E entón eu creo que foi ese paso, non? É dicir, que a regueifa non deixa de ser unha forma de estar no mundo na que nós levamos moito adestramento previo sin sabelo, porque levamos cantando coplas moitísimos anos. Y creo que también la regueifa tiene algo de picardía, ¿no? En definitiva, porque sí, uno trata de jorobar al compañero, ¿no? De picarlo, para ver qué contesta. Claro. ¿No? Claro, é unha dicotomía. Se ti me dis branco, eu vou te dicir negro. Se ti me dis mar, eu digo che montaña. Se ti me dis Argentina, eu digo che Uruguai, non? Claro. Entón é como xogar coas dicotomías. Sí que é certo que históricamente eran regueifas bastante belixerantes, nas que incluso pois houve contactos, por desgracia, pois violentos, no? na investigación, tirando de hemeroteca, pois incluso temos investigado de que se dera un caso de mortes, non? En regueifas, nas que se quentou moita xente, sacouse unha navalla e alguén morreu, non? E, claro, eso eran outros tempos, non? A día de hoxe nós na escola, afortunadamente, creo, fomos quen de darlle a volta á regueifa e facer unha regueifa, digamos, máis 2.0, máis achegada á nosa realidade, unha regueifa desde unha perspectiva do respeto absoluto pola persoa que tes enfrente. Sí que é importante tamén contrastar, porque se nós defendemos, por exemplo, nun tema, pois os eucaliptos, outros defenden os carballos. Bueno, pero despois pode ser ao revés. E igual ti non estás de acordo en que haxa eucaliptos en Galicia, pero tens que defendelo e tens que ter unha ferramenta, digamos, para que a nivel oral ti medres como persona que se está formando na oratoria, non? É un pouco a regueifa na escola vai diso, vai de que sexa unha regueifa inclusiva, respetuosa, igualitaria, pero tamén que teña ese punto de saber estar nun plano A ou nun plano B, non? No, a ver, como ejemplo yo también te podría decir que acá mismo cuando eran las payadas y demás, se usaba lo que era la improvisación también para atacar al otro payador. ¿Viste? Acá claro. hubo una payada que se llamaban la payada interminable entre dos grandes payadores que fueron los más grandes que tuvo tanto el Uruguay como la República Argentina, que uno era Gabino Ezeiza, que es muy conocido, muy conocido. Conjuntamente, bueno, con uno de este lado. Gabino Ezeiza era el uruguayo y, bueno, de este lado ahora no me viene el nombre, pero también eran, como decías vos, eran payadas importantes. Y después las payadas que había en aquel momento cuando se peleaban los federales con los unitarios. O sea que también terminaban en el cuchillo, ¿viste? Porque eran payadas políticas. O sea claro, que claro. No había mucha... Hazte de cuenta que, no sé, que era el PP contra el PSOE, por decir algo, ¿no? Yo sí. poner un nombre. Claro, tarde o temprano ibas a terminar a las hostias. No había vuelta, no había mucho más que hablar. Bueno, siguiendo con tu carrera, en un momento determinado vos hiciste algo parecido a, no sé si estoy bien encaminado,
Territorio Regueifa, ¿puede ser? Vale máis unha buen rumba bailada por un buen mozo que bailarla con cualquiera y bailarla poco y poco. Arrumba, arrumba, arrumba e baile. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Para cantar ben a rumba, para ser un bon rumbista, hai que ser desvergonzado, tamén hai que ser enmarrista. Arrumba, arrumba, arrumba e baile. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Colaban, de los acolaban. Parecen a los mariños, levan o andar do can. Arrumba, arrumba, arrumba e baile. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Todos los que cantan ben arriman son a guitarra. E eu como canto tan mal, nen macheo nen me chamen. Arrumba, arrumba, arrumba e baile. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Bailador que estás bailando, achejate ven a ela. Que o que baila non se arrima, comelo pan a secas. Arrumba, arrumba, arrumba e baile. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Eu non sei o que ten a rumba que cada día me gusta máis. Pois sí, fixemos a idea era de algún xeito levar a Regueifa, levámola ás aulas, funcionou moi ben, se levamos 10 anos no proxecto Reggae Festa, que comezamos este proxecto dous profes que son Sechu Sende, que é escritor e poeta e profesor de lingua galega, e eu como profesor de música, e creamos unha asignatura dentro do currículum oficial para impartir regueifa nas aulas, non? Entón, ese camiño de 10 anos na Reggae Festa, na que nos xuntamos todos os anos no Auditorio de Galicia, aquí en Santiago, 1000 alumnos e alumnas, vimos que xa tiñamos un espazo novo conquistado despois de vir desa mala noticia que léramos de que a regueifa morría. Bueno, pois entón dixemos, bueno, pois xa que estamos recuperando novas persoas para facer uso desta arte que estaba esmorecendo,
por que non a levamos ao teatro? Por que non ocupamos novos espacios e que a xente poida ir ver un espectáculo teatral no que tamén haxa improvisación, non? Falei con un produtor e tamén actor aquí en Galicia que é moi coñecido, que é Xosé Antonio Touriñán, é humorista. Tamén lo tuve aquí en la radio, a Touriñán. Sí, pois bueno, eu son amigo del desde hai anos e tal, e el fai un festival no seu pobo que se chama Castelo Conta. É un festival moi bonito porque faise no verán e actúase pois en espacios así moi impresionantes, que pode ser a palleira dun veciño ou simplemente o campo da festa, é dicir, é todo como moi comunitario, non? Fixemos aí un espectáculo, Lupe Blanco, Josiño e eu, pois de regueifa improvisada con música. Levaba o acordeón, Lupe tamén tocaba a pandereta e Josiño tocaba o bombo, non? Josiño Iba Teixeira. De aí xurdiu a idea de e por que non facemos algo máis e creamos un espectáculo teatral? Touriñán pareceulle ben a idea, ele estaba nese momento facendo unha obra de teatro que era Somos Criminais, que eran el e Carlos Blanco, e o director desa obra, que é Prieto, pois foi quen, digamos, armou todo o que se coñece como pois, o espectáculo escénico e demais, non? Con tan boa sorte pois, que está coproducida a obra de teatro co Centro Dramático Galego e tamén co FIOD de Carballo, que veñen a ser as dúas institucións máis importantes en Galiza alrededor do teatro profesional, non? E así foi, montamos todo, tiñemos a data de estrea para hai un mes, cando se inaugurou o FIOT, tiñemos, digamos, todo o espectáculo de inicio vendido e o día seguinte tamén casi todo vendido, e esa semana de ensaios finais houve un accidente dentro do que é os ensaios da obra, nos cales un dos actores, Josiño, mancouse bastante, non? Rompeu a clavícula. Entón tivemos que adiar toda esa xira para o 2026 e supostamente cando Josiño este ben, que agardo que sexa en finais de xaneiro, febreiro, comezaremos de novo a poñer o espectáculo pois por todo Galicia, non? E agardo que tamén chegamos a Argentina, que para iso estamos. Bueno, mira, aquí xa estuveron por aquí as pandereteiras do Ribés, que son de ali tamén, son de ali de Bergantiños. Sí. De feito a secretaria de Cultura de Malpica é unha das cantareiras que estuvo tamén, así que ya, bueno, con esto te digo todo. Yo lo que pasa es que se me va las ganas de hablar en gallego y me olvido que tengo que hablar en castellano, pero bueno, nada. Lo que veo que este trabajo que impulsaste vos conjuntamente con Touriñán y demás fue parte también de un Erasmus europeo, que eso es un galardón bastante importante, ¿no? Porque además se presentó en la Cerdeña, en la isla de Madeira o hasta en el País Vasco, ¿no? Dentro de la península ibérica. Contame un poco eso, porque la verdad que hablan del trío de regueifa ambulante, ¿no? Y hablan también de algo muy especial que se llama la regueifa expansiva, un nombre maravilloso. Contame un poquito eso. Ben, a regueifa expansiva é un termo que acuñamos nós como ferramenta de identidade para explicarlle ao mundo que as cousas bonitas hai que facelas en comunidade, non é unha persoa, nin dúas, nin tres, sino que é algo que ten que crear ese vínculo desde a base social, non? E máis aínda cando tratamos con algo tan delicado como é o saber do pobo, non? O folclore. Eu sempre digo que as cantigas populares son de todas e de todos, non poden estar guardadas nun arquivo privado, nin deberían estar tampouco única exclusivamente nun museo, non? Senón que ten que estar na rúa, e nas festas, e nas celebracións. O que me comentas do Erasmus foi un traballo máis de perspectiva educativa, no cal estábamos, como ben che comentaba antes, Sechu Sendi e eu, traballando nun proxecto de investigación para entender outros modelos educativos e sociais noutras culturas europeas, non? E eso foi un traballo, digamos, de varios anos, collenos tamén a pandemia por medio,
no que fixemos, digamos, un acopio de información e tamén de información a través do audiovisual, no que entrevistamos a moitísima xente de distintas culturas, non? Por exemplo, cando falabas antes de Cerdeña, non? Pois un dos máis grandes improvisadores de Cerdeña, que por desgracia morreu este ano, aos 98 anos, Zizi, era unha persona que era capaz de estar improvisando igual 4 ou 5 horas seguidas, pero sin descanso, non? Entón foi cando abrimos a mente de forma moi clara e comezamos a entender que a improvisación é algo inherente ao ser humano, non? E que nos fai crear comunidade. Ben sexa alrededor do canto, como pode ser o canto polifónico que hai en Córcega tamén, e mesmo observar modelos como o de Euskadi, no que socialmente ser bercholari é casi como ser futbolista. É dicir, ahora mesmo Mayalen Lujambio, que é a gañadora actual do certame de bercho en Euskal Herria, é unha persoa super recoñecida no país, pois a nivel cultural como un grande poeta oral, non? Sempre se pensou que a oralidade era como unha arte menor, non? E de repente atopamos grandes artistas, como é o caso este que te estou a comentar, no que un pobo recoñece nelas unha persoa que é unha barda, non? Unha comunicadora e un referente para a súa cultura. E ese foi o Erasmus. O Erasmus foi ver de repente que por toda Europa existe ese vínculo de unión, igual que despois máis adiante observamos estando en Angola ou en Cabo Verde ou en outros lugares de África, non? É dicir, non hai mellor maneira de entender o mundo que viaxar. Seguramente. Además, el canto sardo en específico, no conozco lo que es el canto improvisado del euskera, cosa que me gustaría escuchar y que ya me voy a poner a investigar cuando termine de trabajar contigo seguramente. Pero lo que sí del canto sardo, sí, porque lo he escuchado muchísimo, porque esa imitación que hacen de los animales y esos trabajos que hacen en quintas, terceras, cantando y demás, es algo extraordinario. Nunca vi una armonía tan maravillosa como el canto sardo, ¿no? Sí, tamén temos as voces búlgaras, é dicir, hai moitísimos colectivos digamos corais en Europa que reflicten ese canto difónico que tamén nos pode recordar incluso o canto de Mongolia, non? É dicir, hai en Mongolia tamén unha forma de cantar na que de repente hai esa forma gutural de elevar os graves, mentras que outras persoas van facendo os agudos e demais, e no que xa se aplicaba a respiración circular en moitos casos, non? Que, pois eso, como ben sabes, os gaiteiros non vos é necesario ter respiración circular porque tendes o fol, pero moitos flautistas, ou mesmo se coñeces a Branco Peiro, non? Un multiinstrumentista galego, pois emplegan esa ferramenta de coller co diafragma aire e volver a expulsalo, de forma que tiñan sempre a capacidade de estar dando unha nota constante durante minutos, non? Pois o canto e a poesía, neste caso, por eso foi tan importante esa unión entre o meu compañeiro Secho e eu a hora de abordar este proxecto educativo para poñer moito fincapé na lingua, para poñer en valor a nosa lingua e a nosa cultura, pero tamén ao mesmo tempo poñer moito fincapé na nosa música. Dicían aí en Bergantiños que eles teñen o que se ven chamando o torjo vello, non? Que é como unha forma de cantar moi telúrica, con moitos melismas, con moitos adornos, e que tamén, se levamos ao canto flamenco, pois é o que chaman eles o duende ou cantejondo, non? É dicir, cada cultura ten a súa forma de levar o canto a un terreo moi elevado, non? No que de repente pois todo o mundo pode cantar pois a saia da Carolina nunha taberna, pero despois ves as grandes cantareiras que homenaxeamos este ano, que nos deixaron pois iso, agasallos tan bonitos como Eva Castiñeiras, pois coa Ailalá, ou as danzas que temos escoitado miles de veces, non? Sí. Eu creo que é un tesouro. É dicir, calquer país que mime a súa cultura
non vai esmorecer nunca, nin a súa lingua, nin o seu saber. No, seguramente. Además, bueno, esto yo lo hablé con Ramón Piñeiro, ¿no? En el programa anterior. Yo decía que, a ver, aunque no parezca, seguramente porque hay muchos que no conocen, quizás Galicia es uno de los países, y cuando digo país, entiéndase como región específica, ¿no? Sí, como cultura, sí, como un espacio cultural. Y demás, más ricas en folclore que yo he visto. No he visto tanto, o sea, no he visto tanta cantidad de aunque no son o sea, grandes, o sea, en cantidades de formas, sino de que la mayoría de la gente toda estaba pegada al folclore. Si tú lo ves, mira, tiene los cantos de arriba y los cantos de andar camino, tienes la muñeira bella, tienes la jota, la riada, después tienes todo lo que son los cantos con pandereta, que según la zona vayas pasando de una aldea a la otra, inclusive vas a encontrar diferencias fundamentales, ¿no? Como la señora Carmen, que ellos están muy cerca de Portugal, que por eso cantaban de esa forma Portugal, o las cantareiras de ahí, de las que son ahí, las que están en el centro ahí de Galicia, al lado de Pontevedra, hombre, que ya no me sale el nombre ahora, que me pongo nervioso y no. Pero, no te preocupes. Pero que son de Mondariz, y ellas que son de Mondariz. Sí. Bueno, en definitiva, digo, a lo que voy es que, o Concha de la Uneda inclusive, ¿no? Y demás, o sea, son parte fundamental del folclore nuestro, y yo calculo que tanto Concha como algunas de las mujeres estas, como las que te nombré, y demás, como las bellas de Mens, que vivían ahí en la Costa da Morte, seguramente improvisaban. Amores lonxe, que o cerca calquera os ten. Canto máis o lonxe, máis cariño se lles ten. E aí ven o aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a quero campos da miña Galicia, donde de nena brinquei, teño que deixalos voume, e non sei se volverei. E aí ven o aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a quero meu amoriño, supoño que tens de ser túas palabras e as miñas, atrás non se han de volver. E aí ven o aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a quero
¿Non te acordas que decías con palabra e xuramento que nunca me esquecerías? Agora chegou o tempo, ai vengo aire que levo o tren. A boina blanca lle está moi ben, nin con cadea, nin con chapeu, nin por 100 pesos a quero Eu teño claro que había parte de reproducción, porque as súas avós cantaban, pero que ao mesmo tempo que inventaban coplas, estou 100% seguro. E de forma natural, sin ningún tipo de complexos. E ahora que sacas a colación o tema das mulleres, permíteme facer un fincapé ao respecto de cando falamos de regueifeiras, non? Porque durante moitos anos pensouse que as regueifeiras non existían, non? Porque era como solamente un espazo para os homes, non? Cando non é así, dicir, temos referentes históricos pois que nos fan retrotraer ao pasado, no cal sí que temos constancia de que había mulleres regueifeiras, pero levábase, digamos, a sona e a fama os homes porque éramos que iban á taberna, os que tiñamos privilexios dunha sociedade patriarcal, na que a muller pois, ocupaba, por desgraza, outros lugares que non eran os do protagonismo, digamos, de estar pois iso, dominando unha escena dunha regueifa, etcétera, etcétera, non? Entón, eu creo que é importante tamén iso, que nos reivindiquemos que, afortunadamente, a día de hoxe, quizáis, ese poder das mulleres desde as escolas fixo que ahora mesmo haxa un montón de nenas e tamén nenos, pero maioritariamente nenas que teñan na regueifa un espazo seguro para cantar, para improvisar e sobre todo para xogar, que non deixa de ser unha forma de estar aprendendo ao mesmo tempo, sí, ¿no? Yo veo que las mujeres son más mandadas no en el sitio de que las mandan ahí a aprender, sino que son más, a ver, por ahí me especifique mal y no quiero decir algo que no pienso, sino que están como les gusta más hacer esa clase de trabajo que los hombres. Los hombres son más retrayentes para estudiar esas clases de cosas muchas veces. Y la mujer no, a la mujer le gusta entrar en el folclore, entrar en el baile, aprender. Sí. Sí. Eu creo que tamén é unha cuestión de madurez e de complexos, porque estamos falando, por exemplo, na edad da adolescencia, pois ti que tamén formates a moita xente afortunadamente aí no mundo da gaita e da percusión e do baile, daraste conta que igual de pequeniños, pois os nenos e as nenas van porque as familias din, bueno, pues que ven, hai unha actividade no centro galego, e van ali e teñen a tarde e pasan e aprenden cousiñas e tal, pero cando chega a adolescencia a maioría dos nenos deixan de asistir e as nenas persisten e siguen indo, non? Eso non sei se pasa aí en Argentina, aquí polo menos sí que pasa bastante. No, pasa, normalmente pasa también. La diferencia fundamental es eso. Yo, por ejemplo, cuando me crié porque mi abuelo me llevaba a la Coral Rosalía de Castro cuando yo era chico, y mi padre mismo participaba en la Coral Rosalía de Castro, y mi madre lo mismo, estando embarazada de mí inclusive. Esta historia ya la conocen todos en la radio. Y claro, yo me crié directamente dentro de lo que era la Galicia de Buenos Aires, desde el vientre de mi madre, y yo nunca dejé. Y esa es la diferencia fundamental, que al no haber dejado nunca, me fui cada vez tratando de perfeccionar más, de saber más, de investigar más. ¿Viste? Inclusive tú estabas hablando de improvisaciones. Nosotros acá tuvimos un maestro de gaitas que lo tuve yo, muy conocido, llamaba Cesario Rodríguez, que era de ahí, él era del Estrobe, de ahí de La Coruña. Y la madre, no sé si era cerca de Padrón o algo por el estilo. Y la madre de él era una mujer que cantaba muy bien y improvisaba. Y la contrataban, no sé si la contrataban o la llamaban para todos los casamientos, para que fuera, en toda esa zona. En la zona de ahí, claro, cerca de
de Padrón y demás. ¿Viste? Así que ya, yo por lo menos referencias tengo de regueifeiras. No sé. Sí. Así que bueno, no sé si te servirá de algo, pero bueno. Pois claro que me sirve, porque poñereme a investigar cando colguemos. Empezaría a buscar. Porque, claro, nós tíamos hai un referente, digamos así, como moi potente, que é Leonardo de Tallo, que era unha muller que era taberneira e que era filla de solteira e tiña, digamos, o que se coñecía como unha vida complexa, non? Entón, esa vida complexa, pois, era, a ela obrigaba a ir ás tabernas, ou mesmo ela chegou a ter unha taberna ambulante, que iba polas feiras, pois coa súa botella de anís, coa súa botella de licor café e de caña e demais, non? E ela era unha muller valente, e que tiña que serlo para estar nun mundo de homes, non? Que daquela, pois era un mundo un poquinho máis hostil, máis conservador, menos facilitador tamén. No, por supuesto, moi machista, moi machista. Claro, e nós sí que temos claro que necesitamos reivindicar e ter referentes en feminino para que as nosas fillas e as nosas alumnas pois teñan tamén en conta como no mundo no que estamos hoxe, a día de hoxe, que ainda sigue existindo o machismo, por desgracia, a posición do feminismo afortunadamente gaña poder desde a perspectiva de que tamén hai homes que nos consideramos feministas porque acreditamos firmemente na igualdade de xénero, non? Entón, eu creo que iso é importante tamén levalo ao folclore. Ti agora, aquí en Galicia, por poñer un exemplo, vas a unha foliada e non son somente os homes que sacan puntos, tamén hai mulleres que sacan puntos, afortunadamente. Non ten por que ser sempre o home o que leve a voz cantante. De repente hai unha rapaza que baila de maravilla e saca punto, e todo o mundo saca punto con total naturalidade. Non hai ese digamos, ese estereotipo de bailador exclusivo no que a muller simplemente vai de acompañante e cos brazos baixados, non? É unha reflexión interesante, porque creo que tamén é ir cos tempos, non? De feito, aquí hai un colectivo de bailadoras que se chama justamente Ir cos tempos, que o que fan é reflexionar sobre ese tipo de conductas e sobre como tamén o folclore ten que remudarse, non? Adaptarse ao que nos leva a vivir no día de hoxe, non? As nosas formas de ver a vida tamén distintas, etcétera, etcétera. No, por supuesto, pero tenemos que tener en claro, eso sí, yo soy un defensor acérrimo muchas veces de lo que es la tradición, que sabemos muy bien que la referencia, por ejemplo, de la muñeira es la imitación del gallo y la gallina. Entonces, bueno, pasa por ahí la mano. Entonces, cuando vas a bailar una muñeira, muchas veces, si lo haces de manera tradicional, arriba de un escenario y te llama la tradición, lamentablemente es el hombre el que tira el primer paso, porque es el gallo. La gallina va, o sea... Pero bueno, nada, yo que sé, son maneras de ver las cosas. É un debate interesante, moi interesante, porque se digo que é un debate evidentemente antropolóxico, e desde a perspectiva da musicoloxía e da etnomusicoloxía, está claro que moita tradición que temos a día de hoxe é porque se fixo unha reproducción desa tradición moi fidedigna, non? De feito, por exemplo, pois as cantareiras que son nenas e cantan como se foran señoras moi maiores, coas voces superagudas, imitándoas, é unha forma tamén de recrear e de imitar a esa persoa. Pero estou seguro que esa persoa, cando era nena, non cantaba así. Seguramente. Claro, entonces nós a veces repetimos patróns que tampouco teñen por que ser necesariamente digamos, inamovibles, non? Eu, por exemplo, poñoche outro exemplo claro, é dicir, o documentario do que empezamos a falar ao comezo da conversa, non? Que estou a piques de estrear, fala precisamente diso, é dicir, de onde vimos, onde estamos e cara onde queremos ir, non? É dicir, respetando absolutamente a tradición, queremos construir un novo espazo para que a tradición siga estando viva, non? Entón, é un debate para min necesario, interesante e sobre todo enriquecedor, porque respetando todas as opinións, eu creo que podemos chegar a conclusións moi diversas, diverxentes, pero sobre todo desde o respeto absoluto a quen temos enfrente, non? E por iso o documental ibase chamar de outra maneira, pero cando vin que todo isto evoluía ao son da regueifa,
dixen, o nome deste documental ten que ser este, ir ao son das cousas, ir cos tempos, non? E como dicían as aboas, non? Hai que ir cos tempos, non? Hai que ir cos tempos, e os tempos son chegados, etc. Eu creo que aí está a clave de que un pobo tamén sexa quen de reconstruirse e, sobre todo, de restaurarse, non? Porque, por desgracia, ao longo da nosa historia, como ben sabes, pois houve tamén as súas guerras e os seus cortes históricos que tamén deixaron unha fonda pegada na tradición, non? Sí, además tenemos que tener en cuenta que lamentablemente Galicia fue un país muy sufrido, fue un país que vivió 7 siglos fundidos en la oscuridad, sí. Oscuridad, lamentablemente, porque eran las 7 capitales donde mandaba la iglesia y la tierra era de la iglesia y los hombres tenían que pagar el tributo para poder trabajarla y demás. Y bueno, y después el que se quedó con un poquito de tierra la fue heredando y se transformó en minifundio, que fue peor todavía y más hambre había todavía. O sea que... Sí, entón, bueno, que ese tipo de impronta que temos, digamos, casi no ADN, pois tamén eu creo que é importante que a teñamos en conta a hora de seguir sin complexos, pois construindo entre todas e todos unha tradición viva, non? Máis viva que nunca, non? E eu creo que aí está a clave, é dicir, en basearnos na intuición, en que, por exemplo, sigamos tocando o repertorio dos Rosales, que eu tamén tive a grande sorte de tocar con eles, pero ao mesmo tempo que sexamos quen de construir novas melodías e de poder traballar ou mesmo explorar outros territorios con sonoridades. Pois poño un exemplo da gaita, por exemplo, como é o caso do gaiteiro de Viveiro de Vellas, non? Porque de repente pois leva a gaita a outro extremo, no que toca música culta, no que toca outros xéneros, e non pasa nada, é dicir, ele pode ter o seu esquema mental para tocar e experimentar, e ao mesmo tempo tamén poder irte ao máis tradicional e respetuoso, que é reproducir a tradición como ti aprendiches. Claro, casualmente con David, esto yo lo hablé, lo tuve en la radio hace poquito tiempo, y David tiene esa particularidad, trabaja muy bien lo que es la música clásica, de hecho creo que él es el gran hacedor de lo que se llama escala expandida dentro de la gaita, que es un nuevo sistema. Yo creo que él es el verdadero hacedor, y que después atrás de él, bueno, Cristian lo tomó y lo profesionalizó y lo está llevando arriba de los escenarios, que eso también es importantísimo, ¿no? Creo que los dos, desde mi punto de vista, entre los dos está el futuro de la gaita gallega. Pero más allá... Sí, dime. Perdón, Daniel, dime. No, que lo que terminaba de dar el concepto en el sentido de que así como toca de esa manera tan, si se quiere, perfecta la música clásica y demás, es capaz de tocar un tema de Marentes como lo tocaría el mismo Marentes si estuviera vivo. O sea... Correcto, ou mesmo ese debate seguro tamén existeu cando se pasou de tocar pechado a tocar aberto, cando se lle pon unha chave ademais a un clarinete, é dicir, é que reproducir sistemas igual que o acordeón, é un acordeonista, no seu momento, nos anos 60, 70 en Galicia, cando as orquestiñas levaban todas un acordeón, apareceu, meu pai dicía que quen matou o acordeón en Galicia foi Farfisa, que era unha fábrica de teclados italiana, unha fábrica de pianos eléctricos, non? Entón, claro, de repente, eso non implicou que desaparecera o acordeón. Chegaron os sintetizadores, houve outras modas, pero o acordeón sigue estando aí. Eu creo que a autenticidade das cousas é o que fai que perduren no tempo, non? A muñeira de Chantada sigue se tocando igual que se tocaba hai 100 anos, e tocarase igual dentro de 100. Por que a muñeira de Chantada? Podémosla disfrazar con música electrónica, podémosla disfrazar con outros instrumentos, pero a base está aí, e a urdime, digamos, coa terra, e ese, como dicías tú fuches a escoitar música no ventre de tua nai, tiñas esa sorte de xa desde moi pequeno, desde o saco amniótico, estar integrándote de cultura, non? Pois eu creo que é un exemplo moi claro
de como somos os seres humanos, é dicir, somos quen de vir de un lugar cunha tradición moi fonda e poder seguir explorando novos territorios, que eu creo que é eso, con respeto do que se trata, non? A ver, quiero más o menos ir cerrando un poco esta conversación, en el sentido que tampoco no quiero molestarte tanto, sé que tiene muchas cosas por Non é hacer, molestia ninguna, non te preocupes. pero la verdad que, bueno, a ver, o son da Nova Regueifa, ¿no? Es este documental que vas a presentar, que no sé cuándo lo vas a presentar. O próximo día 28 no Culturgal, que se fai en Pontevedra, que é, digamos, unha feira anual na que se presentan pois multitude de proxectos culturais, pensexa en teatro, en música, en audiovisual, en danza, no que a verdade é que en 3 días que se fai a feira hai un montón de propostas que creo que son, digamos, unha maneira de sementar ilusión, pois porque a cultura galega siga viva. ¿Y qué podemos esperar, más allá de seguramente que va a haber un montón de regueifa dentro del documental? Eso es más que obvio. Pero digo, o sea, más allá de lo que hablaste o de lo que comentaste, me imagino que debe haber algún trabajo musicológico, en el sentido de haber ido a la raíz, hablar con los viejos, por ahí documentales que hayan tenido de alguna película antigua o algo por el estilo, que seguramente se verán dentro de lo que es este documental. Calculo que... Contame más o menos por dónde va a ir la cosa. Digo porque no Pues mira, tenemos la oportunidad de verlo acá
Y la verdad que es una lástima. Non te preocupes, pero seguramente co tempo poderemos facer unha apertura para todo o mundo en YouTube e que se poida ver e que poidades disfrutar tamén aí pola diáspora. Aquí a cuestión básica é que en 60 minutos había que condensar moitísima emoción. Esa emoción ven desde a perspectiva de esa noticia que che dicía, que aparece a portada do periódico que fun a buscar a Voz de Galicia para dicir, aquí foi onde empezou todo. Aquí foi onde empezamos a preocuparnos por algo que desaparece. Estes días, por desgraza, saíron unhas enquisas do Consello da Cultura Galega, que digamos que é o máximo órgano da cultura neste país, e que está amparado por moitísimas persoas estudosas, di que a nosa lingua está morrendo, non? A lingua galega ahora mesmo, por poñerche un caso, eu traballo nun centro educativo, son profe, de 550 alumnos, ningún fala galego. É dicir, na escola entra pola porta, marcha pola porta, quitando as clases nas que falan galego porque é obrigatorio, nese caso porque é lingua galega e tens que falar en galego, ningún deses nenos ou nenas fala galego. Eso é tremebundo. É dicir, cando escoitas noticias deste tipo, poñes os pelos de punta e non se pode ocultar unha realidade. É dicir, ahora mesmo hai unha perda de falantes moi exagerada. Estamos chegando a un momento, digamos, casi de non retorno, non? Como cando os pilotos de avión saben que ou despegan ou senón van ter un accidente, non? Entón, nós estamos, eu creo que nese momento da pista de despegue na que temos que reflexionar conxuntamente. Pois esta reflexión levoume ao mundo da regueifa. E digo, se a regueifa pode ser un detonante para que a rapazada comece a falar un poquinho máis galego, pois vamos a intentar darlle un viaxe emocional e buscar as raíces. Esas raíces evidentemente estaban en Bergantiños, non podía ser de outro xeito, como a aldea gala de Asterix e Obélix, ali gardan a pócima máxica, e a partir de aí, pois, investigar, viaxar, e é casi como un documental no que aparecen persoas de distintos lugares de Galiza, sobre todo a zona de Bergantiños, a zona de Compostela e arredores, Padrón e demais, e Vigo, que é outro dos puntos neurálxicos e clave para a recuperación da regueifa, non? Curiosamente, nun espazo no que non había regueifa, é dicir, senón que empezouse a potenciar por Marta Souto, unha persoa que tamén por desgracia nos abandonou o ano pasado, que morreu, e que tamén era unha visionaria que vía que a normalización lingüística tamén pasaba porque as rapazadas a chegar a improvisar. É unha historia pois, na que hai moita música, na que hai moita imaxe, na que hai moita poesía tamén, non somente poesía verbalizada, senón tamén con paisaxe, non? É dicir, aí pois, vemos toda a zona de Bergantiños desde unha vista aérea, tamén o Ulla, e tamén a zona de Vigo entre bateas, e claro, ver todo iso desde unha perspectiva con un fío conductor que é como estamos actualmente na regueifa e sobre todo como vai acabar o documental, que remata, pois, como che dicía antes, nun auditorio con 1000 nenos e nenas cantando 100% en galego, non? Pois para min xa foi un soño poder conseguir dibuixar todo iso e que a xente o poida ver, pois para min xa é un regalo, non? Un agasallo. He visto muchos videos tuyos en YouTube y casualmente vi el video que hiciste con Cés, en la cual, bueno, como que la obligas a improvisar a ella y sí, de pronto tú tocas el acordeón y haces cantar en gallego a todo el público que está aí presente, ¿no? Y bueno, sí, eso tamén é facer semente. Eso tamén é facer. Sí, semente de vencer, sí, é semente de vencer. Eu SES tamén sae no documentario, porque para mí é unha imprescindible deste país. Se non tuveramos unha SES, teríamos que inventala, teríamos que facela, non? Porque é un elemento ahora mesmo para min indispensable na cultura galega. Xusto, pois mira, ese tema que compuxo SES, Semente de Vencer, os acordeóns graveillos eu, porque foi unha forma tamén de reivindicar que estamos nun momento moi crítico da nosa cultura,
porque como non sementemos non recollemos. Isto é como calquera terra, non, que teñamos que cultivar todos os días. E por iso, simplemente, para min, seguir dicindo que a regueifa é unha ferramenta de construcción masiva na cual queremos que se expanda a nosa cultura, respetando, sobre todo, pois todo o que ten que ver co novo mundo, non, que onde estamos agora mesmo, pois para min é esencial. E foi esa viaxe emocional foi a que me levou a pechar este documentario. A verdad que, bueno, mira, a ver, o galego empeza na casa e é fundamental. Eu, cando era cativo, vivía aquí en Bos Aires, que sempre vivía aquí, non? Porque non... Na casa do meu avó, que é onde estou vivendo agora, porque deixoume a miña avoa, cando morreu, deixoume a casa a min, e vivo aquí con moito amor por ela. Sempre falouse en galego, nunca falouse en castelán. Moi pouquiñas cousas falaronse en castelán. Normalmente eles falaban castelán co panadeiro, ou co verduleiro, ou cando iban a mercar na calle, ou cousas por estilo, pero na casa, entre eles falaban en galego, e cando ti falabas con eles, se non aprendías a falar galego, pois íbache ser moi difícil de comunicar. Entón, tiñamos que falar en galego e tiñamos que aprender a falar en galego, que non quedou outra. E despois, eso é o principal, non? Como digo eu. E despois ter tamén unha boa educación que mostre a verdadeira forma do que é dosincrasia do povo galego e como falase galego. Porque tamén hai moitismo, por exemplo, hai moitismos errores. O outro día tamén estaba falando tamén con Ramón Piñeiro. Non pode ser que na Universidade de Santiago de Compostela non haxa unha cátedra de musicoloxía, carallo. Tal. O sea, é que non hai non hai nin cátedra, nin hai opción de estudar musicoloxía. Eu tuve que ir a estudar musicoloxía a Salamanca. Bueno, por eso, asómbrame moitismo. É unha cousa que... Entón digo eu... Sí, pero as humanidades ás veces quedan como relegadas, non? Un pouco a sociedade na que vivimos. Pero, bueno, xa para rematar e para facer un resumo de todo isto que estamos a falar agora, para min foi precioso escoitarte falar galego, porque te levou a emoción, e esa emoción que nos fomos coñecendo nesta conversa e pouquinho a pouco, levoute a retrotraerte aos teus avós, ás tuas orixes, non? E automáticamente cambiaste o registro para falar comigo en galego. Xa sei que non é a tónica no teu programa, porque por respeto aos teus ointes falas todo en castelán, e é maravilloso poder ter varias linguas. As miñas fillas, se puderan falar 10 linguas, eu sería inmensamente feliz, non? A cuestión é que ningunha das linguas que falemos este por riba das outras, non? Non haxa unha supremacía de linguas, nin porque fales galego vas ter unha condición social menor ou maior que é outra, non? Entón eu creo que aí hai que parafrasear a Manuel María, non? O grande escritor da Terra Chá, que dicía: Galiza somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. É dicir, trátase de que atopemos en nós mesmos que lugar queremos exercer no noso mundo, non? E, bueno, eu modestamente, para min a música é esa ferramenta transformadora que eu teño a fortuna de levar a través dos palcos co acordeón, que un abrelatas de emocións, non? Tamén, a fin de contas, é como unha festa portátil. Abre o acordeón e sempre a xente vai sacar un sorriso. E eu creo que é a maneira de estar no mundo que lle quero deixar as miñas fillas, que haxa unha comunicación nunha lingua vernácula que é a nosa. Independentemente de que falemos 1000 linguas e que non debería de morrer ninguna lingua nunca, pero que o galego ahora mesmo debemos dicilo sin ser catastrofistas, pero sí sendo conscientes e moi activistas que estamos nunha situación complexa, e creo que a regueifa pode axudar en maior ou menor medida a que o galego siga sendo unha lingua de uso festivo e alegre como foi sempre, non? Así es. Mira, yo te quiero felicitar, sinceramente, y agradecerte la posibilidad que me das de poder hablar contigo y poder haber ganado una hora de vida. Porque yo digo,
cuando uno tiene estas conversaciones no pierde una hora, la gana. La gana porque uno tiene la posibilidad de comunicarse con el otro y aprender tanto, especialmente de lo que es nuestra tierra, que es algo maravilloso. Por eso yo te quiero agradecer, Manolo, y por supuesto en nombre del ABC del Partido de Corcubión, que es la casa que yo trato de representar humildemente, y de su presidente, don Carlos Amejeira, y de toda la comisión directiva, por supuesto, y de todos los socios, que te queremos agradecer con toda el alma que nos dé la oportunidad de hablar conmigo. O agradecido son eu eternamente, e oxalá algún día podamos ter esta conversa con un cocido ou con un viño diante ou con un bon churrasco, sexa argentino ou sexa galego, para poder seguir sementando ilusións e compartindo experiencias, que vexo que eres unha persona que faz unha labor moi encomiable desde a perspectiva da diáspora, non? É dicir, saíron ao longo desta conversación moitos nomes da cultura galega que ti xa tiñas entrevistado, e iso hónrate a ti e a radio que representas, que, por certo, anécdota final, eu en Corcubión non sabía que era, que era, fácheme da ABC de Corcubión, non? Eu en Corcubión vivín cando daba clases en Fisterra, e facíamos un programa de radio nunha pequena radio local que tiñan ali, que era un programa sobre música. Así que mira tú os vínculos da vida que nos fixo xuntarnos hoxe. Claro. Daste conta? Nos falamos do Partido Judicial de Corcubión. Entonces, dentro do Partido Judicial de Corcubión entra Fisterra, entra Muxía, entra Vimianzo especialmente, que temos moitos socios de Vimianzo, sempre digo o mismo. Aí tamén temos moitos socios de Muxía, temos moitos socios de Corcubión. A verdad que, bueno, é unha institución que ten 103 anos. Os acabamos de festejar fai este fin de semana que pasou. Acabamos de festejar 103 anos de vida, e en estos 103 anos de vida creo que foron dedicados, pero en casi un 80%, na cultura galega, porque temos as mellores plumas de Galicia, todas fixeron escritos e demás en nosa revista que chamase Alborada, e que ten 100 anos de vida tamén esta revista. Así que con eso digo hecho todo. E agora na radio tuve a oportunidade de ter a crema innata do folclore galego e da cultura galega tamén falando comigo así humildemente, con estas conversas que temos así, como a que teño contigo, así como si estuviéramos tomando un café, que es algo maravilloso. Pois maravillosos, por 100 anos máis, compañeiro. Así es, por 100 anos máis. Unha aperta grande, Manolo, e hasta a próxima. Graciñas, vale? A ti, un placer, gracias, chao. Taruiño. Chao. Hai a folla do castiñeiro, hai cando está verde non roxe, hai chamanlle tempo perdido, hai andar atrás de quen foxe, hai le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 , hai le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 l
Ai o castiro de liulfe, ai ten a folla revirada, ai que lla revirou o vento, hai unha mañá de xiada, ai le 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 le, ai le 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 la. Ai se apuntada vai sencillo, ai non lle teñas tanto medo, ai o tempo leva unha bulla, ai que cose pincha nos dedos, ai le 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 le, ai le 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 la.
que movió o río, hai non nas da leva do vento. O recordo ten unha chave, hai que abre as portas do tempo. Ai le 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 le, ai le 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 la. Y hasta aquí un programa más de Radio ABC. Como siempre digo, agradecerles a todos ustedes que están del otro lado y que escuchen los programas, que los disfruten. Esta es una conversación maravillosa. Hemos aprendido muchísimo de lo que es la regueifa, de los regueifeiros, no solamente de los regueifeiros, sino de cómo es ese sistema de canto improvisado que está, aunque ustedes no lo crean, en todas partes del mundo. Debe haber muy pocos países que no compartan esta cultura de la improvisación, ¿sí? Y que ha llegado a su modernización por medio del rap o riña de gallos, que le llaman ahora, o algo por el estilo. No me quiero equivocar. Por ahí estoy diciendo una burrada, como se dice, pero o pelea de gallos, no me acuerdo bien cómo se dice. Pido disculpas por eso. Desde ya, bueno, agradecerles y espero que hayan disfrutado esta conversación con Manolo Maceda y decirles que los llevo en el corazón. No se olviden de poner me gusta, no se olviden de inscribirse al canal para recibir las informaciones, para recibir las notificaciones de los programas. El otro día una señora en la comida me decía, pero hace como 3 programas que no, ¿qué pasa que no está saliendo? Digo, ¿cómo que no está saliendo? Si el programa sale. Lo que pasa es que por ahí no se informan porque el canal de YouTube, si ustedes estuvieran anotados al canal, si estuvieran inscritos al canal de YouTube, automáticamente YouTube lo que hace es mandarles una notificación de que el programa ya está. Entonces, ya con eso, ustedes estarían informados. Pero bueno, nada, es todo cuestión de aprender también muchas veces. La computación no es difícil, o por lo menos a mí no se me hace difícil, pero tiene también sus vueltas. Y entiendo mucha gente que por ahí se complica en determinadas cosas, pero no se preocupen. Acá estamos, los queremos mucho y los llevamos en el corazón. Así que, si Dios quiere, la semana que viene seguiremos dando este corazón a nuestra Costa da Morte, a nuestro querido ABC del Partido de Corcubión. Un beso y hasta la semana que viene. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.